Ás 11 da mañá, un camión grúa comezaba a retirada dos textos que sementaron a polémica en San Roque do Monte, na parroquia vilanovesa de San Miguel. Esta señora de aquí para fora, da casa para fora, non ten nada. Colleu agora todo isto porque ela quere que ademais aquí sempre foi a festa onde se bailaba. Que máis quere esa muller? Quere logo que tiña os veciños malos contra ela? Nunca tuvo un veciño malo contra ela. O que pasa que agora chegou a ese punto, pois se ela quere así, ela o vai a ter. Os elementos foran instalados polos propietarios da parcela situada fronte á capela de San Roque do Monte. Segundo o goberno local, a colocación das estruturas é ilegal, xa que non contaba co permiso do Concello nin respectaba as alineacións municipais. No se puede cerrar si no se cumplen las distancias y no se puede cerrar sin pedir permiso. Ni al ayuntamiento, ni fuera de las alineaciones municipales. Claro, bueno, pero primero, para dar la alineación tiene que pedir permiso, y ni permiso pidieron. Aquí no triunfa la ley de Pancho Villa, ¿eh? Tanto o goberno como os veciños xustifican cun documento do catastro de 1956 que o terreo é público, pero dúas sentenzas confirman que é de titularidade privada. Así as cousas, o alcalde insiste en que a retirada dos textos débese á aplicación do planeamento urbanístico actual. Yo sobre la sentencia judicial, que tenemos que acatarla. La cosa es que la acates y otra cosa es que esté de acuerdo con ella. La acatamos, la recurrimos y tomaremos otras medidas legales. Yo solo voy a decir una cosa, está a disposición quien quiera verlo. Cuando no era propietaria esta señora, en el catastro del 56 del ayuntamiento, pone claramente que esta parcela es propiedad municipal. Ademarte, o planeamento é unha disposición de carácter general, sin perjuicio do dereito de propiedade, dereito de todo. Nos non vamos encima da propiedade, o sea, simplemente ten que respetar esta alineación. E o que hai fora das alineacións é vía pública. Os propietarios da parcela aseguraron estar fartos de que vehículos e persoas se invadan o seu terreo. Por iso hai un ano pediron autorización ao Concello para instalar uns volardos. A medida foi rexeitada por parte do goberno local, polo que os propietarios substituíron estes elementos por 3 textos que non requirían nin obra nin permiso municipal para instalarse. Finalmente, tras solicitar en varias ocasións que os quitaran, o Concello procedeu á súa retirada entre os aplausos dun grupo de veciños. Os afectados xa anunciaron que tomarán medidas legais contra o goberno local, o que acusan de actuar con intereses electoralistas.